Queridos amigos, en esta ocasión podéis visitar con nos o Augusteum de Cartagena. La luminosidad en este lugar sorprendeunos gratamente a que realza os restos atopados, envolvéndonos nun halo de misterio. Este edificio foi destinado a finais do século I después de Cristo a ser la sede dos sacerdotes que ofrecían culto ao emperador Octavio Augusto. Ainda se conserva parte da fastuosa decoración de mármore branco e pizarra negruzca, ademais de anacos de columnas adornadas maravillosamente. Esta construcción crece que foi abandonada a finais do século II ou principios do século III después de Cristo, ata que en 1991 foi descoberta casualmente grazas a unhas excavacións. Hoxe en día, grazas a Cartaxena Porto de Culturas, podedes percorrer o mesmo lugar que o fixeron os sacerdotes romanos e pensar por un intre como sería a vida desa época. Intentar sumersiros na historia e recrear vivencias imaxinarias onde homes envoltos en togas brancas e aromatizados con incenso adican a súa vida a facer ofrendas e ritos ao seu emperador.